Espera, como é para gravar isto? Estes dous chicos. Señores e señoras, nunca dúas persoas tiveron tantas cámaras encima. Bueno, eu son Jonathan, vou saltar por aquí enriba. Entón... Caralho é isto? Negredo, que se está grabando, non tiene todo o día. Di juego, hostia, apurade. Negredo, que só teño 45. Eu quero dicir unha cousa. Eres moito. Xa está cagado antes de empezar. Está, Kevin. Ven, a ti. Va, Neva, por aí abaixo. 3, 2, 2. Cuidado, pasa o coche tocando pelotillas. Animando ao público. Atención, porque vai ser un final. vou sem o guante, son máis feito. Cuenta atrás y 5, 4, 3, 2, 1, ya. Como mola, repito. Joder, pero saltar. Pegarle al Negredo, por no saltar. Esperadle, Hostia. Eu tanto non estou, Distraímos, hostia. Non me avisaste eso, leu mal. A ver, dalle. Vou te a cabeza no suelo. No, ti tienes que Espera, aquí non se cae, espera. Grabáchelo. Negredo, aí é un sombreiro. Enche de grabado. Te a cabeza no suelo. Sí. No, fixo eso. Eu tiro. Sí. A ver, que pura hostia, que estou cansado. Non, que estou afonado.